today's gonna be a good day. Wake up, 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 really gon' rise to the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing.
Esta Final Four de cadete femenino aquí no Coirón Area, que xa está teigado hasta arriba, moitísima xente. Se hubo na primeira semifinal, todavía máis agora que vai a xogar o equipo locatario, o Taberna os Arcos das Muga Almeaño, que se vai a enfrontar ao SAR Roda Vigo. E aquí chegando todavía xente, xa preparándose todo no parque no 40x20 de Dena, para que dé comezo a presentación desta segunda semifinal. Recordamos xa agardando ao finalista de mañán. Recordamos os horarios: 4:30 terceiro e cuarto posto, e a 6:30 a final. Agardando xa nesa final o Mecalia Atlético Guardés, despois dun partido moi serio por parte das rapazas do Baixo Miño, que se acabaron levando a victoria por 10 goles. E aquí xa mirades aí o equipo arbitral preparado xa para este partido, e que en breves ademais imos a escoitar tamén as verbas dos dous adestradores, tanto de Manolón por parte do SAR Roda Vigo como de Óscar Arosa por parte do Taberna os Arcos as Muga Almeaño. Dous adestradores para estes equipos. Manolón xa con unha trayectoria na parte femenina, Óscar que este ano chegou aquí a Meaño. Os que xa imos a darlle paso xa ten aí a Charlie, así que Charlie, todo teu. Aquí nesta segunda semifinal da categoría cadete feminina, nesta Final Four que se está a disputar aquí en Meaño. Xa temos os dous adestradores. Por parte do Taberna os Arcos as Muga Almeaño temos a Óscar, e por parte do SAR Roda Vigo está con nós Manolo. Primeira pregunta para os dous. O ano pasado, Óscar, ti estiveste dirixindo un equipo de categoría juvenil masculina. Como te sintes agora este ano despois de haber chegado e acadado o pase a unha Final Four, neste caso con unha categoría cadete femenino? Bueno, a ver, al final el balonmano igual, es distinto, pero no es ni mejor ni peor. Aquí el tema sobre todo psicológico y mental, es ganarte a las niñas es fundamental, pero al final es trabajar y que mejoren, y la verdad es que es una experiencia, ha sido muy gratificante, y yo creo que me ha hecho crecer como entrenador después de muchos años. Manolo, por la tua parte, disputaste tamén unha Final Four en categoría primeira autonómica masculina o ano pasado en Carballo. Xa tiñas traballado cas rapazas da SAR. Como é para ti agora vivir tamén unha Final Four nesta categoría con estas rapazas? Bueno, eu con elas xa levo desde cando eran infantiles de segundo ano. Tuvemos unha Final Four alá en Carballo, en Culleredo. Caímos en semifinales contra o Carballal. Foi unha primeira experiencia un pouco dolorosa, pero bueno, o equipo do ano pasado xa conseguimos a praza directa, e agora, bueno, tócanos xogar este ano. O objetivo primeiro tamén era cadar a praza directamente, pero toca Final Four, e aquí só hai 4 equipos para unha praza, e querémola nós. Esa é a actitude, así que agora pois vamos a preguntar tamén un pouquiño, Óscar, como mirandes o partido, cales creentes que son os puntos fortes do conxunto que tendes enfrente, que quedou terceiro clasificado nesta liga regular, a SAR Roda Vigo? Bueno, ellos, la verdad que los dos partidos que hemos jugado de liga han ganado los dos, han sido partidos igualados, ajustados, pero es un equipo que juega a un ritmo muy alto, tiene un conjunto muy completo, y sobre todo espero una defensa profunda, muy asfixiante. Bueno, jugaremos las armas para intentarles sorprender, a ver. Pois agora o teu turno, Manolo. Que esperas tamén deste pabellón de Coirón, que vai a estar cheo de xente animando as rapazas do Meaño? Un pouquiño ese análisis previo do conxunto de Óscar. Eu que espero hoxe un partido igualado como os dous de liga. Si é certo que en liga nos dous enfrontamentos conseguimos gañarlles, pero tamén é certo que costounos un montón gañarlles. Hasta o final, por 2-3 goles da diferencia, o sea que hoxe espero un partido un pouco igualado hasta o final, e que se decidirá por detalles. Pois aquí as verbas dos dous adestradores. Igualdade máxima nos espera nesta segunda semifinal que vai a enfrentar o Taberna os Arcos as Muga Almeaño e SAR Roda Vigo. Así que en uns minutiños comenzamos con esta segunda semifinal de categoría cadete femenina.
Pois as verbas de ambos os dous adestradores. Aí a igualdade máxima, tal e como dicían tanto Manolón como Óscar. Cando se chega a Final Four, todo feito na Liga a veces non ten nada que ver co que poida ocurrir nun partido destes, onde, bueno, ainda falaba tamén con Óscar fai un momentiño fora de micro, que a veces o ter un pabellón cheo pode xogar na túa contra, porque non sabes como poden responder as rapazas, pero bueno, moitas delas disputaron algunha Final Four, outras disputando CESA. Seguro que son quen de distribuir ben eses nervios, esa ansiedade de levar ao Porto o partido que se vai a disputar ahora nun Sintres. Recordad aquí a capital do balonmán este fin de semana, que é aquí en Dena, no Coirón Area. Está todo preparado, van subindo a intensidade por parte da parroquia local do equipo do Asmu Balneario. Imos a comezarse con esta presentación de alineacións. Moi boas tardes de novo e benvidos ata o pabillón de Dena para vivir esta segunda semifinal de categoría cadete femenino desta Final Four. Vamos a darlle unha calurosa benvida a ambos os dous conxuntos, comenzando co equipo que hoxe xogará como visitante, as xogadoras e o corpo técnico da Sarroda Vigo. Turno agora tamén para darlle esa calurosa benvida ás xogadoras e o corpo técnico do Taberna Os Arcos Asmu Balneario. E como non, tamén recibimos o colectivo arbitral encargado de dirixir o encontro. Marcos Fernández exercerá as labores de delegado federativo Alberto Rodríguez. Damos inicio ao protocolo da Federación Galega de Balonmán. E só nos queda desexar a mellor das sortes a ambos os dous conxuntos para a disputa desta semifinal da Final Four de categoría cadete feminino. Moitísima sorte. Largos por favor en el descanso, pero sobre todo recalcar que bueno, estáis en la semifinal de la Final Four. Enhorabuena por llegar hasta aquí, ¿vale? Por todo el trabajo de toda la temporada. Que lo disfrutéis, que aprovechéis el momento, ¿vale? Y a pasarlo bien, ¿vale? Buen partido, chicas. Pois presentadas a ambos os dous conxuntos, iniciados a ese protocolo, ese saúdo dos colegiados cara a ambos los dos equipos, a protocolaria foto de capitanas con colegiados, e nos tomamos aquí sitio na nosa posición de comentaristas aquí no Coirón Area.
para o segundo partidazo seguro que vai a ser este Taberna os Arcos Asmuga Almeaño frente ao Sarro da Vigo. Xa o meu carón de novo, Charlie, que tal, Charlie? Ben, creo que había dúas escaleiras máis agora, Sí, non? Vou subir. Igual antes a subiches de dúas en dúas. Tamén pode ser, tamén pode ser. Pero sí, vamos tomando yo pulso tamén aquí a estas escaleras do pabellón de Dena, que tamén nos mantemos un poquinho en forma, que non vai a ser todo estar aquí sentados levándolle emoción. Tamén temos que manter estes corpos que non somos calquera, Esta operación bikini está aí a volta de esquina. Nós xa estamos empezando, Albert? Xa estamos, xa levamos con esta que a terceira fin de semana de Final Four, poniéndonos tamén a tono para todo o que nos ven, que todavía quedan moitísimas Final Four por diante. Recordad, a semana que ven, afortunadamente, pérdennos a todos de vista, vale? Vai ser semana de paixón, de ter que non sufrir co balonmán, pero despois a volta, sí que volta esa Final Four, primeira autonómica, despois iremos coa categoría cadete masculina para pechar despois coa categoría de segunda autonómica masculina e femenina nesta xeira de fin de tempada da Federación Galega de Balonmán, con este acertadísimo formato que, bueno, ainda me comentaba Óscar Arauza, adestrador do Asmuga Almeaño, antes, fora de micro, antes de comenzar o partido, que na nosa época destas cousas non había, porque sería unha gozada, Sí, porque a verdad é que este novo formato tamén lle dá opción a moitas xogadoras, mentras miramos agora sobreimpresionadas as aliñacións do conxunto da Sarro da Vigo, rebautizado aquí por o noso compañeiro Alberto Durán por a Sar Daniela Vigo, con tanta xogadora do conxunto redondelán que ten ese nome. E ollo, se ese formato se hubiera tido con anterioridade, moitos xogadores tamén de moitísimo nivel hubieran disputado encontros con pabellóns ateigados, con aficións que se hubieran tamén movido por toda Galicia. Seguro que hubieran dado alguna que outra sorpresa tamén. Seguro. Iniciando ataque, defensa 5-1 por parte do Sarro da Vigo. Buscando esa primeira penetración, vaya quedándose esa colgada. Aí a primeira acción do Asmuga Almeaño. E aí vemos como xa Sar sale cunha defensa 5-1 cambiante, non? A ver, a tapar a xogadora, bueno, que pode ser máis determinante do Asmuga Almeaño, como é Raquel. E ollo que por facer iso non aparezca outra moi boa xogadora como é Paloma. Sí, aí as alternativas que van a ter que coller un e outro equipo. E vemos como move o balón a Sar aí con Candela, que fixo unha fase juvenil espectacular. Xa empezamos con unha das Danielas, non? Aparecendo, vannos a permitir os pais que lle digamos solo Míguez para poder empezar a distinguilas. Ben Candela, para Daniela Míguez, non conseguiu levarlle ben a superioridade de cara do extremo. Ben Candela poniendo potencia. Si alguén lle pon potencia en ataque Candela, pero a defensa que acaba de realizar agora mismo Paloma foi brutal. Ademais, as xogadoras do Meaño estando en casa con este pabio que ven agora. Daniela, moi boa continuidade de Noa, escápase ese balón aí a súa compañeira Silvia. Decíamos, con este pabellón ateigado de xente, están as gradas tinguidas dese cor verde que caracteriza o Asmuga Almeaño. E iso que lle dá todavía un plus máis, non? Iniciando de novo ataque o equipo que xoga como locatario, o equipo que xoga de verde. Taberna os Arcos Asmuga Almeaño. Iniciando de dereita a esquerda. Ven aí Paloma, chegándose en bote. Moi ben a defensa, moi seria, moi profunda por parte do equipo de Manolón. Iniciando de novo ataque. Ven Paloma, buscando zafarse de esa defensa correosa que lle está practicando Noa. Noa e Candela, que fixeron unha dupla increíble nos intereses dese conxunto que acadou o pase, non? Esa Sar juvenil. Vamos a ver como son capaces de descifrar os dos conxuntos, as defensas que se están impondo os ataques nestes primeiros 2 minutos e medio de encontro. Intenso, duro, hai aviso de pasivo. Ben recibindo, quere levantarse aí Raquel. E outra defensa de novo
O equipo de Redondela Noa conseguindo do Noa o seu primeiro gol e inaugurando o marcador. Además muy ben subindo ese balón en bote, fintando aí o forte a Raquel ese balón que o pon pegadiño Pau para por ese primeiro gol da SAR Roda Vigo. E aí vemos como tanto, bueno, Claudia como Raquel, ¿no?, mandando aí o inicio no ataque do seu equipo. Ben Raquel, balón para Claudia no centro, escurre ese balón, vai iniciar de novo en bote, recibida por Míguez buscando ese 1 contra 1. Ben, axuda fantástica agora de Noa Portela. El balón que vai a poñer de novo en movimento de Noa para Paloma. Durísima defensa que está facendo Noa sobre a Raquel agora. Cosas tamén que son moi boas amigas, lévanse moi ben, pero creo que aquí non se coñecen, O amiguismo aquí non vai a aparecer para nada, polo menos ata que non toque a chicharra. De novo Ainhoa, balón para Claudia no lado dereito, ben defendido por Míguez buscando ese carril entre 1 e 2. Vai a haber novo golpe franco a prol do Asmúa Almeaño. Moi ben agora aí Claudia, non, intentando incurrir por ese espacio 1 e 2. Tamén moi inteligente Raquel agora. Bueno, buscando esos golpes francos un poquinho máis cerca, non? Que era o que estábamos tamén recalcando no encontro anterior. Tamén librándose desa defensa mixta. O lanzamento, a pelota que lleva a quedar a Carlota Mo. Correndo de novo SAR Roda Vigo. Ben Noa con Daniela Míguez no centro, balón a esquina. ¡Ay, qué paradón! Como si non pasara nada, vaya parada de María Beis. María Beis, e creo recordar que xa estuvo xunto con moitas das xogadoras na Final Four do ano pasado, sí, en Tui. Fixeron un primer partido increíble. De feito, se non recordo mal, creo que llegaron a Carballal cunha moi boa actuación pois das xogadoras que acabamos de apuntar, non? Paloma, Raquel e, bueno, María na portería. Ben Paloma cambiando de dirección, defendida por Candela. O sea, todo aquel que queira invertir en enerxía de fricción vai a salir gañando, porque asegurada esta defensa brutal que están facendo Noa Candela sobre a primeira línea do Asmúa Almeaño. Lanzamento por fora agora, o lanzamento de Raquel Muñiz. E aí Raquel, que podería xogar ese tú a miña, non, ca súa compañeira no pivote, porque Noa está salindo moi rápido como é lógico tamén a evitar que unha xogadora como ela entre en partido, e iso tamén lle vai a dar máis opcións logo de poder facer eses lanzamentos, esas internadas que tenga esta xogadora. Míguez con Noa, penetración de Noa, outra parada novamente de María Beis. Noa chegándose en bote novamente, balón que ao lado dereito, subidas aí, desigual para Candela. Se iba ese balón para Daniela Figueroa. Vemos aí como agora Raquel aquí ocupa, non, o centro da sala de mandos do Taberna Os Arcos Asmúa Almeaño. Bueno, aproveitando tamén esas circulacións, hoy aí os pasos de Claudia, non, que se quedou sin poder contactar cas súas compañeiras. ¡Ahí va! ¡Qué paradón novamente de María Beis! E agora que o Meaño, despois de casi 7 minutos, con algún lanzamento Pau, non, un de Raquel e algún erro, xa se sacude, non, eses nervos. Comeza a disfrutar un poquinho máis, non, o que significa este encontro para estas rapazas. Iniciando ataque de novo equipo redondelano. Candela. Ataque moi longo. Vai Noa buscando ese primeiro bloqueo. Levando balón a Míguez. Balón a esquina. E outra parada de María Beis. Sí, bueno, por aí Daniela Figueroa, ¿no? Sí. Outra das tantas Danielas que ten o conxunto Redondelan, que está acostumbrada a xogar nese posto, que tamén ten, cando xoga do lateral dereito, un bo aproveitamento deses espacios 1 e 2, que ahora María Beis, que empezou o encontro enchufadísima. Iniciando de novo ataque do equipo locatario.
Llegándose ahí Claudia en bote. Durísima defensa nuevamente de Noa. Hay ataque, hoy va, vaya finta, qué golazo acaba de conseguir ahora Raquel. Raquel que cerra los puños, que o celebra. Ahí muy bien indicado pola colexada ese saque, non? Que tiña que ser con todas as xogadoras da SAR detrás desa liña do medio campo. Moi inteligente Raquel con esa Daniela Míguez, moi boa defensora, moi inteligente. Esa diferencia física que se atopan agora, aproveitando Raquel e sacándolle rédito. Noa non contra un, balón para Míguez, non sigue a topar o oco, agora sí, o gol de Daniela Míguez. Que agora aproveita precisamente tamén esa diferencia ao seu favor. Dos iguales. Partido muy igualado. Partido que por lo visto vaya a ser marcado sobre todo por las defensas. Eu antes desconectei a bola de cristal. Non quero tampouco aventurarme a decir nada. Sí. Non queres deixarnos encontro. máis tempo aquí en Dena. Que ben buscou outra vez ese lanzamento, pero por fora de Raquel. Raquel que vai a asumir moito. Tamén o apuntábamos a semana pasada, non? Que ollo con que este asumindo moito Raquel, está facendo tamén que Paloma agora mesmo non se este desgastando tanto, e iso non pode ser algo que queira, non? O conxunto da SAR Roda Viu. Ataque de novo do equipo Choqueiro. Ven Daniela Míguez buscándose 2 para 2, que ven asistencia para Alejandra, pero non foi quen de poder tirar. Moi ben aí. Que ven ese xogo combinativo da SAR, non? Para chegar ahora con Candela e con Noa a situacións francas de lanzamento, Tratando de aproveitar ese primeiro bloqueo para levar a superioridade. Ven Noa, no 1 contra 1. Tocou María, pero gol que entrou de Noa. Yendo 2-3. Esos cordóns de Raquel que non estaban ben anudados. E vamos a ver agora. Non era unha mala opción tampouco que Raquel, que está acostumada tamén a xogar na posición de pivote, fora ela quen desdoblara, En este caso Claudia, vai Raquel, o gol de Raquel Muñiz. Saindo ben despois dese 1 contra 1. Aproveitando o desdoble da súa compañeira de Claudia. Van arriba de Daniela Míguez. Cambia defensa 5-1 agora Óscar. Sí, entendemos que para evitar tamén ese xogo combinativo que estaba facendo moi ben Daniela Míguez e axudar un poquinho máis, non? Tanto con Candela como con Noa. Ben Noa, despois do desdoble de Candela. A ver, golpe franco. Non sei se foi erro de Candela de que marchou da calle ou pasou unha calle máis, ou Noa que apretou en exceso. Golazo agora fantástico de Silvia. Moi ben xogado aí, moi ben Noa despois de buscar ese 1 para 1. Moi ben a orientación de Paloma mandando a cara fora, pero que ben esa recepción de Daniela Míguez tan atrás para poder continuar ca súa compañeira que era o extremo, Partiendo agora dentro do centro Claudia. Paloma no izquierdo, Claudia no, lado derecho. Desdólase nuevamente Claudia. En Raquel. Defendido ahí, fantástico de nuevo. En este caso ahora por Daniela Figueroa. No ha avanzado. Raquel nuevamente con Claudia. Escapándose ahí como puede. Paloma. De esa defensa de Candela. Rouba ya Daniela Figueroa. Ven correndo. Conseguindo gol. Nuevamente a SAR de Redondela. Está pondolle tamén en serios apretos ante o desdoblamento esa defensa 4-2 que está planteando Manolón, porque as xogadoras do Meaño, sobre todo as que están caras as zonas exteriores, non están sendo un punto de apoio para as súas compañeiras. Claudia non se atreveu aí na penetración. Y falta de decisión, falta de confianza cando si tiña aí o carreiro gañado para poder habilitar e despois mellor Ainhoa esa acción. Paloma para Ainhoa, non é capaz de conseguir o balón, pero vai a haber golpe franco. Igual que estábamos comentando no encontro anterior con Sabela, tanto Raquel como Paloma teñen capacidade para lanzar dende 9 metros, así que tiñen que soltarse un pouco máis en vez de, aí o temos, o lanzamento de Paloma petou no Pau. Ese golpe que acaba de levar
Noa por esa reviravolta de Paloma. Ollo que ten que parar. Golpe que levo aí na faciana na boca, parece. Noa. Despois desa boa reviravolta de Paloma. Y decíamos, Paloma y Raquel son quen de poder atinar, enganchar algún lanzamento dende fora. Iso vai facer, vemos aí o lanzamento, non? Ese pequeno contacto que vai facer que a xogadora de Redondela teña que estar 3 ataques no banco. Iso vai facer que se abra tamén un poquinho a defensa, non? Que lle permita conectar de novo cas pivotes, que tamén Raquel e a propia Paloma e Alba incluso salindo, que o ano pasado fixeron moito esa salida de Alba dende o exterior, dende o extremo, para poder chegar a zonas, bueno, de zona lateral, zona central, e poder lanzar, que ten un lanzamento moi potente dende fora. Oye, son solucións que pode plantexar aí o Taberna os Arcos Asmú Valmeaño. Atacando de momento o Sarro de Vigo nuevamente, tratando de buscaros este gol. Que venga ahí esa penetración de Míguez. Ven Candela. Balón cara a esquina. No se atreve ahora en el lanzamiento Silvia. Candela nuevamente va a buscar, poniendo potencia, y o golazo de Candela. Que ven Candela asumindo, botando su equipo ás costas tamén agora que non está Noa e Ollo, porque agora son dúas defensas nas que non estar Noa aí no centro, que lle está dando moitísima solidez. Vamos a ver como resolve a Sar e como aproveita o Meaño. Mira, por lo pronto, Daniela Figueroa arriba. Silvia vai a ser quen ocupa posto de Noa aí nese centro defensivo. Que ven. Tamén se vai, escapou o lanzamento. Outra parada de Carlota Mo. Que ven Carlota Mo. Que ven Daniela Figueroa tentando sacar esa falta en ataque. Ocupou moi ben o espacio, pero non chegou a ser falta en ataque. Non sei se se puido apreciar, pero que inteligente Candela no momento do desdoblamento, como lle dixo a Silvia, baixa tú que subo eu, e quedou con Paloma e está obligando a empregarse a fondo o conxunto do Asmú Valmeaño. Iniciando a atacar novamente Candela. Balón para Daniela Figueroa, quien recibe agora é Daniela Míguez. Apoyándose en Candela, que va a buscar a 2 para 2. Candela poniéndolle toda potencia, y otra parada nuevamente que se atopa ahí con María Beis. A cuarta parada da porteira do Taberna os Arcos Asmú Valmeaño, tratando de manter o seu equipo metido no partido. Que ven aí. Cambio, tocou Carlota. Tiña que buscar un pouquiño un xogo máis combinativo co pivote ante esa subida das dúas xogadoras a esa defensa 4-2, o mellor algún bloqueo por parte da pivote, non? Neste caso do Meaño, de Noa, exacto. Ou senón algún tipo de xogo de pase e va para tentar romper un poquinho esa defensa. Erro aí de Candela. María Beis pedindo un poquinho de calma a súas compañeiras para iniciar de novo o ataque. Xa chegamos ao Ecuador, que rápido se pasaron estes primeiros 15 minutos, porque o partido está sendo moi interesante, con alternativas. Xa os propios adestradores foron cambiando o debuxo inicial, non, dese plan de partido que tiñan pensado. Pouco a pouco tamén se están soltando un poquinho máis as xogadoras. E agora pasa, se miramos a Alba no lateral dereito desa primeira línea do Asmú Valmeaño. Pasou Claudia na esquina, no extremo esquerdo. Alba recibindo con espacio, vais a levantar Alba, localizando fantásticamente Alba. Alba ten un lanzamento bastante poderoso desde aí atrás, e como empeza a engatillar, a verdad, que despois é unha xogadora que, como colla confianza, é capaz de variar moitísimo a localización, e iso é algo que non lle interesa moito a Sar, Xa está Noa en pista. ¡Qué maravilla! ¡Qué asistencia de Daniela Míguez a súa compañeira en la línea de 6 metros! Pero aí aparece novamente María Beis. Unha das características que ten Daniela Míguez é saber soltar o balón no momento adecuado cando xoga un 2 para 2. É unha auténtica delicia ver como unha xogadora infantil é capaz de controlar ese tempo no momento do pase. Efectivamente, unha rapaza con unha toma de decisión brutal. Raquel recibindo, sempre perseguida pola súa avanzada por Daniela Figueroa. Aí nese momento, non, Ainhoa ao mellor podería cortar cara ao centro ou facerlle un pequeno bloqueo. Senón Raquel estáse desgastando moito, e sobre todo, por moito que finte aí a Daniela Figueroa, están en
10 metros, 11 metros, son situacións, ves? Bueno, agora está un poquinho máis cerca, non? É moito máis sinxelo para ela. O gol que consigue agora sí Raquel. O terceiro gol para ela, poñendo 5-6. O electrónico do Coirón a área. E volve aí o extremo esquerdo a xogadora da SAR para que descanse tamén un poquinho Daniela Figueroa. E vemos aí a Noa de novo en pista, Daniela Míguez tratando de buscar ese 2-2. Capaz de aplanar perfectamente as dúas centrais para continuar. Que ben fantástico, como ya habilitou o espacio a Candela. E Candela obviamente que non vai a ser quen de non admitir semellante regalo, Sin a menos de quedarse atrás nesta festa, tampouco. Se non o fixo na categoría juvenil femenina, nesta que é a súa categoría, que está dicindo aquí estou eu, bueno, querrá demostrar todavía máis. 5-7. Superando ese minuto de zabito de este primeiro tempo. Ahí va a ir Raquel nuevamente, recibiendo Alba muy atrás, perseguida por Míguez. Ahí está agora novamente, fantástico gol. Venga, combinación agora de la primera línea de Osmúa Almaño, consiguiendo gol Raquel. Ven Noa con potencia, balón a esquina, y el balón por enriba do ar con ese lanzamiento de Silvia Varela. Moi ben esa acción combinativa agora, esa finta o punto débil de Noa para que a súa compañeira Silvia executara o lanzamento. María se está facendo tamén moi grande en zonas exteriores. Agora o Meaño que fixo que lle reclamábamos un pouquiño, non? Atacou Paloma, respondeu Alba e despois Raquel tiña un para un franco, non? Entón, oye, tamén a intensidade defensiva que ven agora, Raquel. Que ven a decisión, que ven recibiu, que ven o gol agora de Paloma. Iba a apuntar que as pernas do minuto 1 non son as pernas do minuto 20 por parte das xogadoras das Ares. Xa non están tan intensas neses contactos. Candela buscando o lanzamento. Ven agora a defensa do Asmúa Almeaño. Temos aí a Martín preparado para unha parada. A ver se agora notamos o palito, non? Sí, porque palito de parada de Martín. Eu xa yo dixen antes fora de micro, pero vaya finta de Candela, espectacular como se levou a Claudia, como alonso o balón na caixa. Ten unha finta o punto forte, entra en carreira moi ben cando ven o punto débil. E ollo que para ser unha xogadora diestra na dereita fai moi ben esa trayectoria cara ao centro, Unha rapaza que leva Final Four tras Final Four, sempre xogando nese lado final. Son despois dos xogadores que cando van ao lado bo, vamos a chamarlle, ainda que o lado bo deles non son tan eficaces. Non, porque levan tanto tempo que ven agora esa acción combinativa moi ben Noa en defensa. Dobles, non lle apitó os colexiados. Está pedindo Manolón de feito nesa acción de Claudia Vera. Non apreciaron os colexiados e o balón vai a ser de novo para Osmúa Almeaño. Raquel en el centro, Alba recibiendo, tratando de salir. La defensa de Míguez. Que ben, Raquel. Ven as costas Raquel. E o gol de Raquel Muñiz. Volvemos de novo a ese movimento sin balón para axudar as súas compañeiras. Aí Alba xa se quedara un pouquiño colgada despois de non haber recibido en carreira. Tamén Daniela Míguez como defensora xógate moi ben cada distancia, levate moi lonxe. E agora Raquel que respondeu genial para por o empate no electrónico. Buscaba aí Daniela Míguez sin ter defensoras, conseguiu uno pero non foi quen de sacar o balón de aí. E a poñer o balón no momento Alejandra, nuevamente con Daniela Míguez. Alejandra, fantástica acción combinativa. Como sacou coa man esquerda aí Daniela Míguez o balón para pivote. E o gol de Alejandra. Estuvemos apuntando tamén nestas últimas Final Four que é importante xogar ben, pero que é importante tamén é facer xogar ben as compañeiras, non? Iso que está conseguindo Daniela Míguez, asistindo no momento adecuado a súas compañeiras e moitos dos ataques que levamos vistos estes 21 minutos da primeira metade. Alba quedouse colgada, pasos. Balón para o Sarro de Vigo, querendo correr novamente. Recibindo balón Noa. Aí Candela, zafándose de Claudia Vera. Creo que se lle tomaron a matrícula aí a Claudia. Balón a esquina para Silvia, gol de Silvia. E aí está, o radar colleuna. Sí, pues se notou moi ben esa lei da ventaxa, non, por parte dos colexiadas de seguir
o balón por parte de Asar cara esa zona esquerda, que está levando moito balón agora de dereita a esquerda, sobre todo aproveitando que Candela está facendo moi ben un traballo aí, como dicíamos antes, nese lateral dereito. A verdade que Silvia aí no extremo está intratable. Sí, de momento terceiro gol de Silvia Varela. Primeira inferioridade do equipo de Taberna Os Arcos Asmú Valmeaño. Desdoblándose esa victoria. Ben Raquel con potencia, quería levantarse, pero que ben recibida ben arriba, además por Noa. Con qué confianza ahí Noa sobre Raquel. Raquel que sabedora de que a seguinte igual lle caen os 2 minutos a Noa, que lle dice, bueno, pues non te queixes, que ven Raquel aí. Outra parada de Carlota Mo. Que están as dúas porteiras, xa pasou no partido anterior, ofrecendo un moi bo nivel, Noa coa pelota da Nina Míguez, Candelas, ven a aproveitarse, le voy o balón en a esquina, e outra parada de María Beis. María agora sostendo, mirando aí de reollo o electrónica este marcador do pabellón de Coirón. Bueno, en esta inferioridad numérica que de momento está resistindo o Meaño. Man arriba nuevamente de Raquel Muñiz para pedirle a su compañera Victoria que se desdoble, pero quien solicita o tempo morto é Óscar, o adestrador do Taberna Os Arcos Asmú Valmeaño. Vimos a escoitar as súas verbas. Calma, vale. Lo primero, Raquel está jugando sola, tío. Atender, os lo dije antes, tenemos que responder sin balón. Respuesta sin balón. Vétele por detrás con ataque, Raquel. Juega sin balón por detrás. Ya, pero tienes que jugar sin balón porque está encima tuya. ¿Entiendes? Vale, vete, que te agarre. Vale, fuerza los 2 minutos. En las faltas intercambia con Paloma, no las puedes tú siempre. Pedir distancia, estáis pegadas. Tiene una jugada pegada. Vale, ¿entendéis? Ahora, igual, sacamos a extremo de aquí, intentamos jugar el 2 para 2 aquí. Si os suben mucho, vale, juego por detrás sin balón, Paloma. Muévete sin balón, vale, aparezco, vale. Chicas, aún es largo, estamos ahí, vale. Venga, vamos, defensa, seguimos al 0, vale. Vamos. Aí importante o apunte de Óscar, que isto todavía é longo, moi longo. E o desgaste que están tendo a nivel físico está sendo importante. Ademais, eu penso que tamén é un pouco plan de partido, non, do propio Óscar. Meaño non está correndo moito, está dosificando bastante, non está indo tampouco Raquel accións tan directas, non? Están, bueno, guardándose un pouquiño, sabedoras tamén de que as posibilidades, non, de levar o partido cara a seu lado pasan un pouco por aí, por contemporizar un pouco que Asar non imprime un ritmo tan rápido, non? Todavía en inferioridade os Asmú Valmeaño. Está desdolándose de Noa, quería gañar las costas, se consigue gañarlo Alba, penetración van a ser 7 metros. Ahí ese movimiento sin balón que te mandaba Óscar, un pase un pouco arriscado por parte de Raquel, que casi yo corta. Vamos a ver cómo vai Alba o lanzamiento de este 7 metros. Alba lanzamiento superando a Carlota. El gol de Alba Domínguez. Segundo gol de Alba. El ataque do Sarro da Vigo sin tempo que perder, aproveitando todavía que están en superioridade. Se vai a recuperar o Meaño a xogadora excluída. Ven Míguez, que ven levado Noa, levado para a esquina, e a parada de María Beis. E aí tamén Daniela Míguez, que era coñecedora de que a Meaño iba a recuperar rápido, como dixo a compañera. Rápido, movete. María Beis, que está tamén a un nivel increíble. Ven Raquel buscando que venga ya su compañera ahí. Ainhoa Álvarez. Pero agarrada por la defensora do Sarro de Vigo.
Iniciando ataque, Raquel no un contra un, queriendo habilitar a Ainhoa. ¿Cómo colleu ese balón Ainhoa no ceo? Y el gol de Ainhoa. Que ben xogado ese 2 para 2, algo que tamén estaba demandando Óscar. Moi ben tamén ese aviso, non? Porque había un par de xogadoras da SAR Roda Vigo que xa cruzaran esa liña do centro do campo. E agora que está surtindo efecto ese 2 para 2 que demandaba o adestrador. Iniciando ataque en bote, SAR Roda Vigo. Noa. Apoyo no extremo para iniciar. Ahí Míguez con Noa. Candela. Buscando y apoyarse con Alejandra. No consigue xirar de todo Alejandra. Y ven o golpe franco que lle forzou agora a defensora dos Mubalmeaño. Si non logrou xirarse aí de todo a xogadora da SAR. E vemos como Candela de novo vai ao centro para Noa. Lanzamento de Noa e o gol que acaba na caixa de María Beis. Noa é unha xogadora que non se prodiga tanto neste tipo de lanzamentos, pero cando os fai localiza moi ben eses chutes dende 8 ou 9 metros. Raquel dende o centro indicando nova xogada para o ataque de Taberna, os arcos das Mubalmeaño. Ben Raquel, o xogo sin balón, quería buscar aí a continuidade, pero el golpe franco, buscaba aí Paloma continuar con Alba. Máis mobilidade agora no equipo de Óscar Arosa. Buscaba ese lanzamento Raquel, vai haber novo golpe franco. Raquel que lle deu sin querer na boca de novo a Noa. Sí, esa vai a quedar un pouquiño mancada nese segundo golpe que leva a Noa. Tamén sempre mala sorte cando levas un golpe nunha zona, despois volves a recibir outro aí, Quere correr SAR Roda Vigo. Balón para Candela. Uy, o erro de pase. Equivocouse, non era a súa compañera de selección, Que no, mirou verde. Mirou verde SAR en vez de ver verde Meaño. Recuperación dos Mubalmeaño. Con moitísimo tempo continuamente o Meaño. Ataques longos, lentos. Dous estilos de xogo totalmente contrapostos, hai que saber adaptarse, porque é máis fácil que un equipo que xoga lento se adapte ao xogo dun equipo que xoga rápido, pero non ao revés, Paloma, pasos, sin ese doble apoio de Paloma. Dicía, non? Ese equipo que quere correr, que lle gusta salir rápido, se encontra con un equipo que durme máis o partido, normalmente toma decisións un poquinho máis precipitadas. Menos de 3 minutos xa para chegar ao descanso desta segunda semifinal. Sigue a mesma primeira línea con Míguez, Candela e con Noa. Candela con potencia cambiando para o lado dereito. Xasire. E por si acaso, María Beis. Ya veis que sigue o seu. E anotame a sexta que vamos a anotar. Son 8. Noa. Daniela Míguez, cara fora. E o golazo de Daniela Míguez. Decíamos que, ademais de facer xogar, sabe xogar, está finto punto forte agora. Tamén esa cara de cansada, que se lle mira agora a Daniela. Al final estamos falando dunha rapaza que está durante toda a tempada probablemente doblando con infantil e con cadete. A min non me sale da cabeza que isto é esta forma de levar a primeira parte por parte de Óscar que ven agora ao Meaño. É un pouco para buscar este tipo de resultado, non? Que Daniela se canse, que Noa se canse, que Candela se canse, que están buscando dun xeito incesante a defensa do Meaño. E vamos a ver como resulta iso na segunda metade. Ben Raquel buscando un lanzamento, sacou o lanzamento, pero vai a haber golpe franco e van a ser os 2 minutos para Daniela Figueroa. E ademais, non sei o colexado a Luis Fernández, indicando, non, ese agarrón que sí que hubo no momento da salida da finta por parte de Raquel. Nova superioridade para o Meaño. Atacando aí de costas. Recibiendo Raquel, buscando nuevamente ese 1 contra 1, balón a esquina. Sí, por pasos previos. Aí dice Raquel que non escoitou. E bueno, entramos xa no último minuto desta primeira metade.
Raquel nuevamente. Acudiendo a ese 1 contra 1 e abusando de 1 contra 1 aí Raquel. Si agora son unha máis, ten que darlle máis dinamismo ao ataque agora. Que ben Paloma. Que ben Paloma, vaya finta de Paloma. E o segundo gol para Paloma González. Que decíamos, como Raquel foi a quen asumiu, non? Agora está máis, bueno, máis fresca, non tuvo tanto desgaste durante esa primeira metade. E agora vamos a ver aí o tempo morto que anda con o xogador a menos que ten que preparar Manolo. Pois a escoitar ao adestrador de Sarroda Vigo para estes derradeiros 25-24 segundos que quedan deste primeiro acto. Silvia, a lo que quedas entra Silvia. Vale. Si está en el 6-0, hacemos las permutas, o sea, las largas, lo doblamos y ponemos para la vuelta de Silvia. Vale, me pongo ¿vale? yo turno y 2, vale. Tienes tu turno y 2 y vamos la vuelta de Silvia. ¿Vale? La vuelta de Silvia. Hacemos marca por un lado, sí, tiene Cayetana se queda aquí y Silvia vuelve, ¿vale? Nos da tiempo de sobra, ¿eh? Nos da tiempo de sobra. Hacemos las marcas tranquilamente, ¿vale? Si hay un avanzado, extremos, si hay un avanzado, lo hacemos por aquí, aseguramos el pase y os metéis igual, no hacer cosas raras. Hago el cruce, si no es en 9 metros lo hago en 11 y me desdoblo. Dejamos que la primera línea inicie la vuelta, ¿vale? Hay tiempo de sobra. Pues vamos a ver si a pizarra de Manolo surte efecto para marchar con ese +2 cara aos vestiarios do descanso. E agora, pois, bueno, tamén Óscar, coñecedor da importancia deste ataque, non? Que cambia esa defensa, moi ben apuntado por parte de Manolón, que había que facer no caso de que salieran cunha defensa en 5-1, ese apoio nos extremos que pediran. Está a partir de aquí comenzar o ataque con Noa. Candela levando ahora para o lado esquerdo, ben leva a superioridade. Daniela Míguez vai a ver, falta un ataque do pivote e vai a morrer aquí o partido neste primeiro acto con ese 11-12 a prol do Sarroda Vigo, con ese, como apuntábamos antes, eses 2 contrapuntos no xogo, moi férreo na defensa o Sarroda Vigo, moi rápido no ataque, e a defensa férrea igualmente do Meaño, pero moitísimo máis pausado e tratando de elaborar un poquinho máis o ataque o Meaño. Sí, porque agora pois vamos a ver como dá resultado, non, todo este plantexamento por parte dos dous adestradores na segunda metade, non? Accións moi directas, desgastándose moito por parte das xogadoras da SAR, mentras vemos aí diferentes imaxes repetidas, sobre todo pois iso, de Noa, de Candela e de Daniela Míguez, esa pausa, non, por parte de Raquel, de Paloma, sobre todo, que apareceu agora nas últimas accións con accións moi positivas por o seu equipo. Así que vamos a ver que indicacións hai agora nos vestuarios e como salen os dous equipos ao reanudarse o encontro na segunda metade. Sobre todo ver quen xestiona agora un poquinho mellor os nervios, porque ao final é menos tempo, igual o plan de partido era ter maior distancia por parte do Sarroda Vigo, pero non está conseguindo, porque aí unha das protagonistas, María Beis, está poñendo o toldo na portería do Taberna os Arcos dos Mugandeaño. Pois imos tomar uns momentiños de descanso e voltamos antes de que comece a segunda parte. Vémonos.
quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Pois volvéndose aquí a noso posto no Coirón Area para disputar desta segunda parte, desta segunda semifinal. Recordamos, no electrónico, ese Taberna Os Arcos das Mugalme año 11, Sarroda Vigo 12. Ese partido de estilos diferenciados, de estilos diferentes, pero que está sendo dunha intensidade superior aos 220 voltios, Aquí podemos levar un calambrazo enseguida porque a intensidade está sendo protagonista. Entre esos folos que lle están transmitindo as dúas bancadas verdes aquí nesta grada, porque todo unha marea verde ata onde podemos ver. A verdade é que está sendo, como ben decides, un partido moi intenso e sobre todo tamén un partido pois iso, deses estilos contrapostos, onde vamos a ver que se gaña a mesura, a calma, se as xogadoras das AR son capaces de, nesa rapidez, controlar as gañas de querer marcar gol, e se esa calma pois non leva tampouco a perder, non, un pouquiño a comba do encontro. Pois iniciando o ataque Sarroda Vigo nesta segunda parte, con Noa no centro, con Míguez no lateral izquierdo, sigue Candela en ese lateral dereito. Recordamos que están con a xogadora menos. Inferioridade do equipo redondelano, movendo o balón. Daniela Míguez, Candela levando a superioridade que ao lado izquierdo, ben levada agora. Conseguiu chegar Franco, balón aí á esquina para poder lanzar. Candela buscando esa penetración. A ver, golpe Franco. Recuperando esa xogadora excluída o equipo redondelán, esa igualdad na pista. Volta Cayetana á esquina, que hai quen recibe. Invasión de área, gol invalidado nesa acción de Cayetana Barros. E agora que Meaño tenga posibilidade de por o empate no marcador frente a ese, bueno, agora 6-0, non? Que acaba de baixar esa defensa Manolón. Así que sabemos, por exemplo, Daniela Míguez que vai a recibir un poquinho máis arriba a súa xogadora. Alba vai a levantar, o gol de Alba. E ollo que este cambio defensivo pode facer que aparezan Alba, Paloma e Raquel nunha... Daniela Míguez, o balón espectacular de Silvia na esquina. Menudo golazo. Estes días aparecía moito o reel este de Melvin Richardson, ¿no? Tirando ese 7 metros. En nada lle ten que envidiar o gol que acabamos de ver agora, Espectacular onde le colizou aí Silvia Varela ese lanzamento dende extremo. Iniciando ataque de novo equipo verde, Asmúa Almeaño. Alba con espacios, aí que ben recibida Ainhoa, aproveitando o pase, conseguindo un novo gol.
que ven ese corte por parte de Ainhoa, zona de balón. Agora Candela que... A precipitación de Candela, pedida ya Ainhoa un poquinho máis de pausa. Balón que tenga ahora mismo o Meaño para porse por primeira vez por riba no marcador, Ollo que pode facer que a bancada que temos aquí a nosa esquerda siga animando cada vez máis, se suba un pouco máis, se cabe tamén a temperatura que temos aquí. Uy, que ve Paloma. Topou unha Paloma e o gol de Paloma, o despiste na defensa de Azar, e incluso, mira, exclusión tamén para Noa. E vai ser a segunda exclusión do equipo redondelán. Noa que viña facendo unha moi boa labor a nivel defensivo, e agora que a precipitación de Candela no ataque anterior, esa pouca profundidade que están tendo, non, por estar un poquinho atrás as xogadoras da Sarro da Vigo, pois vamos a ver, non, como van a sortear esta inferioridade numérica de novo. Sigue defensa 5-1 do equipo de Óscar. Silvia desdoblándose cara a Candela. Daniela va a iniciar ahora los cruces para que vuelva Silvia a esquina para ganar la superioridad de Candela. Leva cara al lado derecho, venga defensa, evitando que pudiera elevar la superioridad de cara al lado izquierdo. Le pedía ahí falta en ataque o adestrador dos muy al Meaño. No Aramio esa falta. Ven, Míguez. Venga defensa. Nuevamente de Taberna Arcos Asmuga al Meaño. Ahí Daniela diciéndolle o colexado, bueno, esa dureza, ¿no?, que acaba de defender, que ven Daniela gañando. Gol de Candela. Candela que ten un moi bo lanzamento dende zona exterior, o que falabas antes, non, Alberto? Está moi acostumada a xogar nesa posición, localiza mellor agora, de feito o lanzamento de antes, a pesar de que foi unha moi boa finta, que no punto forte, non foi tan ben localizado, non? Sí, yo recuerdo de ese tipo de xogadores. Tomás Fontán era un xogador moi acostumado a xogar no lado dereito, gol de Alba. Y era un xogador moi efectivo no lanzamento exterior dende o lado dereito. Sin embargo, do lado esquerdo non tiña esa efectividade, por exemplo. E agora acabamos de ver de novo a Alba facendo o que apuntábamos antes. Ten unha variedade a hora de localizar os lanzamentos de 9 metros. A Sarri está deixando chegar moi fácil aí a esas posicións de 10 metros. Ten moi bon lanzamento aí de lonxe, así que vamos a ver. Candela nuevamente superando a María Beis. E ahora que está sendo un auténtico golpe tras golpe por parte de ambos os dois conxuntos, non? Con ese ritmo máis pausado que agora plantea o conxunto de Meaño. Non se ven despistar porque está a piques de recuperar, casi seguro, Azar. Pois no 34-37, sí, ya tenía que estar dentro. Ahí está, entrando Noa. Balón de Raquel. Buscaba ahí o pase cara a Ainhoa. Perdió las cruciales que hay. Golpeo en ese pase. El golpe franco. Ainhoa con Raquel buscando ese cruce. ¡Qué penetración maravillosa de Raquel con Mamagouco cruce! Y el sexto gol de Raquel Muñiz en Candela, defendido por Alba. Vaya a ver, golpe franco pro do Sarro de Vigo. Es que ven ahí Paloma movéndose, que era lo que demandaba Óscar, mientras miramos de nuevo a finta de Candela. Decía allí Candela no tempo morto, é que me sigue a miña. Non, e agora moveuse moi ben, habilitou ese espacio para Raquel, que moi inteligentemente lanzou a pé cambiado, porque senón incurrirían pasos. Ven Daniela Míguez, tropezouse con súa compañeira, con Candela, puxeronlle aí a barreira, e ninguna das dúas pudo pasar. Balón a esquina, Cayetano, parada vai a ser novamente de María Beis. E aí Ainhoa, que quedara un pouquiño descolocada por esa axuda que lle fixo a Paloma. Ollo aí Alba. Que ben Alba nese impar, xa non quiso correr o Asmuga al Meaño. Mira, renuncia como lle di Raquel, que no. Aquí aseguramos novamente, imos a poñernos de dous. Mandan aí, manda Óscar dende o banco 7. Entendemos que vai a ser unha circulación, ¿no?, de algún extremo. Despois aí dese encadenamento de cruces, así que vamos a ver que resultado ten. Ahí va el lanzamiento de Raquel, la parada ahora fue de Carla. El balón nuevamente para el equipo de Asmuga al Meaño. Alba. Ven de nuevo Raquel buscando lanzamiento. ¡Gol! Raquel ahora se está enchufando.
Paloma se está movendo e está habilitando moitos espacios e se non están aparecendo elas, Alba está resolvendo dende fora. Cuidado aí, Candela levándose a dúas por diante, balón o Longueiro. E van a ser os 2 minutos. Para Alba Peña, non? Sí. Son 2 minutos a bancada. Onde está ese ataque, pero a xogadora do Meaño está totalmente de lado, non incurre aí en ningún tipo de acción. E vamos a ver. Superioridade de novo por aquí, pero Dandelano. Mirábamos aí a cara de Alba que se lamentaba, non? Pois desa acción que ela o fai sin ningún tipo de maldade, lógicamente. Aí están as súas compañeiras apoyándoa. Vamos a ver agora como xestiona esta superioridade de Azar. Atacando de dereita Cayetana, pedindo balón Candela, escapa sello balón, domando xa en bote, vai Candela poñendo a directo, balón a esquina Silvia, non consigue domar o balón Silvia, que ata este ataque era un seguro. Si, tampouco o pase foi nada bo, ademais, moi ben aí Raquel dicíndolle a súa compañeira Ainhoa que fora, perdón, a Alba, non, que fora máis cara ao extremo para non deixarlle tanto espacio. Balón de novo. Raquel dentro do centro indicando a súa compañeira que se desdobla a línea de 6 metros para iniciar con Alba. Raquel a la competencia entre 1 e 2. Balón o Pau. Vai quedar o balón novamente a Asmú Almeño. E por ese P, non? Aí, non sei se foi por Cayetana. parte de Cayetana, non? É dicir, estaban as dúas pegadas tamén Daniela Míguez e ela. E ollo que agora se sinte como comodísimo aí ao Asmú Almeaño, pois levando o tempo do partido, Paloma con espacio, levántase o golazo de Paloma. Que golazo acaba de marcar Paloma. E ollo que esta renda de máis 3, sendo unha menos, está facendo bastante dano aí ao conxunto de Manolón, Atacando de novo o equipo de Cerro de Vigo. Ven Noa. Míguez, balón a esquina para Silvia. Y ahí está novamente. Balón que lle chega, balón que enchufa. Quinto gol de Silvia. E ollo aí, cuidado, nesa acción que fixo Alba de levantar as mans, porque aínda que non ten tampouco ningún tipo de intención, se chega a enganchar Silvia nese lanzamento, poder habido sanción por parte dos colexiados. 5-1 de novo, ten que mudar a defensa obviamente Manolón ante a facilidade que estaba tendo agora un poquinho máis o Meaño. Paloma con espacio, recuando Míguez, recupera xogadoras excluídas a Cerro de Vigo, correndo Candela, pedindo balón para Daniela Míguez, balón a esquina, e a parada de María Bey. E cando o ataque está un pouco parado, trabado, que non encontraron agora accións, Manolón volve a defensa que estaba dando moi bo resultado. Entendemos que foi tamén un cambio un pouco por darlle un pouquinho máis de folgo esas rapazas que se sudaron un pouco máis. A defensa na primeira metade foi moi exixente para elas, ainda con ese atasco, pois María que sigue o seu, non? Ataque nuevamente, ahí va Paloma, golazo nuevamente de Paloma que está sacando brazo a relucir. Ese cambio na portería que se vai a efectuar, vai a entrar Carla, xogadora tamén infantil. De novo ataque agora para Azar e devolvelle tamén a moeda, non? 5-1 en defensa. Ahí va Candela, como xirou, como parou María Beis. Qué paradón de María Beis. Vai a haber 7 metros e 2 minutos agora. Vai a ser Paloma excluída. Por ese agarrón no momento do xiro, ben indicado por parte dos colexiados. E aí acabamos de ver como Raquel lle indicou onde vai lanzar os 7 metros arriba a esquerda de María. A ver se María lle fai caso a súa compañeira. Aí vai Noa. Gol de Noa. Pois María lle fixo caso a Raquel, pero Noa sabía que, como son compañeiras tamén, non? Dice, a ver se Raquel me vai a fastidiar aquí as intencións. Ese 2-9, 2-7 no minuto 10 da segunda metade. Partido súper bonito que estamos vivindo aquí en Coirón. Atacando de novo o equipo de Meaño. Recordamos en inferioridade. Raquel, defendida agora
por las jugadoras de Meaño. Ven Alba, lanzamiento de Alba, parada de Carla Fernández. Y posibilidad de usar Rodavigo para reducir a distancia en un gol. En Candela, apoyándose en su compañera Carlota Camino. Candela con Daniela Míguez. Balón para Noa. A esquina, Silvia, parada de María Bey. ¿Cómo está María? Y piden calma dende o banco para recuperar a esa xogadora excluída. Obvio, porque mientras esta porteira está en racha, Sar tivo que cambiar de porteira. Carla entrou perfecta facendo esa parada agora, pero é algo que tamén pode ser determinante, ¿eh? Sí, sí, sí. Cando as porteiras entonan, leva 12 paradas a María Beis. 8 foron na primeira parte, leva 4 son neste segundo acto. Vai Raquel con potencia, golazo de Raquel. E agora Raquel, que se está a botar o equipo ás costas. E non é unha noticia nada boa. Que ven agora aí Daniela. E o erro no lanzamento foi de Noa, que se frenou. Se chega a facer esa internada como viña, non, con esa velocidade, o erro hubiera suposto os 7 metros, pero como se frena e falla un lanzamento medio vaselina, non, ou así para intentar superar a María, erro que lle dá tamén a posibilidade ao Meaño de por a súa máxima renda no encontro. Salta a pista de nuevo Paloma. Vaya a pasar nuevamente Claudia Vera a esquina. Hay aviso de pasivo. Ven Paloma buscando habilitarse espacio. Ven a defensa de Daniela Míguez. Puñero balón en movimiento ahí. Ainhoa. Paloma. Ven defendida por Daniela Míguez. Ainhoa queriendo girar, pero topó a peor, ¿eh? Ahora golpe que no centro. Que ven Raquel mandando a Paloma que aprete. Quedan 2 pases, ¿no? Sí. Va a ser para... Entendemos que o balón va a ser para... ¿Para quién? Paloma, va a no asumir, va a haber pasos. Pasivo creo que pitaron. No, pasos. Queriendo buscar ese pase. Quedóse colgada. Mientras tanto contra Dosar Rodavigo. Óscar diciendo ya, había pasivo, pues a verdad que é mellor lanzar, non, nese tercer ou cuarto pase, aínda que sexa unha parada, non, nese tipo de accións, e non daría pois a pelota franca para que a xogadora, neste caso a Sar, que están facendo unhas moi boas transicións, rematen ese ataque en contraataque. Uy, vaya defensa de Silvia agora sobre Raquel. En Silvia, o pase llega a Daniela, e o gol de Daniela Míguez. Pois a distancia queda nun. Continúa aí esa defensa que agora está propoñendo a Sar, non, con ese 5-1 que lle está dando moito resultado. Por ese achegamento, non, que acaban de ter as xogadoras de Redondela, pois Óscar que vaya a apuntaran un pouquiño, non, aí que as súas xogadoras. Pois imos a escoitar a Óscar Orosa, adestrador dos Mugo Almeaño. Parece que estamos tendo... Sí, nos escoitamos aí ao micro do adestrador, pero mientras tanto estábamos mirando que a amonestación o banco de Asmú Almeaño. La que estoy aquí, corto, vale, para que vaya Paloma sobre la 3. Sobre la 3 metes al 1 contra 1 a morir. Vale, mírame. Puedes y lo sabes hacer, ¿vale? En ataque, seguimos igual juntas, ¿vale? Atentas, cuando se mete, vale, van a salir por el lado pivot, ¿vale? ¿Entendido? Chicas, está genial. Seguimos intentando, luchando, ¿vale? Pois aí aludindo un poquinho a confianza de Paloma, que o estuvo facendo moi ben, que agora esta defensa ya está causando un poquinho máis de problemas, ese avanzado. E agora que vai a ser Daniela Míguez, non, que vai a facer ese avanzado, que tamén o fai moi ben, por certo. Podemos intuir, non, que o que decía Óscar era quizás apartar un pouco a avanzada, ir forte contra 3, e a partir de aí, pues que tanto Paloma como Alba, que volve a ir ao extremo,
pois poidan aproveitar mellor eses espacios e esas respostas. Claudia con Raquel. Buscando esa acción, Claudia. Venga, agora ben movido. Paloma, levántase. A parada de Carla. Parada de Carla e o balón que lle queda a Sarro de Vigo. De Carla que leva dúas paradas de dúas accións. E o gol que consigue Sarro de Vigo, que consigue igualarse de novo partido. O gol de Carlota Camino. Vamos a decir tamén de novo, pois moi inteligentemente Manolón volvendo a subir ese 5-1 cambiante, non, con Raquel, que foi o que lle deu esa renda, porque o 6-0 estaba sendo un auténtico calvario para as súas xogadoras. Que ven Candela como lle robou o balón en bote. Quere correr de novo Sarro de Vigo. Silvia escapouse o balón, pero ven por aí unha compañera. Ven Alejandra, vai a sacar 7 metros. Nesa acción defensiva que ven continuou Alejandra. E se equivoca Claudia, non? Xa estaba a xogadora da Sara piques de facer un lanzamento moi complicado, orientada cara a esquina, e vamos a ver Noa agora. Noa no lanzamento, novo gol de Noa. Que lle dá a volta de novo marcador, máis un para a Sarro de Vigo. Esa precipitación, non, que estaban tendo as xogadoras agora do Meaño en ataque. Pois agora volta novamente Paloma a primeira línea. Claudia que se vai á esquina e Alba tamén na primeira línea. Defensa individual de Daniela Míguez xa sobre Raquel, tratando de desquiciar pasos vía a colexiada. Hai que repetir o saque. Están moi ben indicados porque pese a ese contacto, non, os contactos previos, contactos coa xogadora, se non perde ningún tipo de opción de atacar, como foi o caso. Aí Raquel incurre en pasos moi ben indicados por parte de Martina. Queda yo balón ahora Suba al Meaño. Consiguió quedarse con él a Claudia Vera. Poniendo pausa Raquel. A iniciar de nuevo ataque el equipo de Suba al Meaño. De nuevo Daniela Míguez. Manolón dicindo ya a Daniela que baixe, porque claro, se non pasa isto, que hai moitísimo espacio agora, Paloma buscando ahí, balón a esquina. Bote recibiendo nuevamente Paloma. Ahí se anticipó, quería roubar y a botar llaman ahí ese balón. Alba nuevamente. Dúbidas agora no equipo de Suba al Meaño con Raquel, o gol de Raquel. Aí ese pequeno despiste de Daniela Míguez mirando cara atrás a ver qué pasaba. Aproveitou no Raquel para moverse. E a Sara agora. Outra vez Silvia dentro extremo. Séptimo gol de Silvia Varela. Si están facendo accións moi defensas que están desgastando moito o Meaño, non? Porque están facendo ataques nos que están sendo moi contactadas. As transicións por parte da Sara están sendo moi rápidas. Vamos a ver como se xestionan agora, porque xa pasamos do Ecuador desta segunda metade, entramos nun treito importante. Ven en bote Alba buscando un apoyo. Le da el balón atrás a Raquel, pero consigue tomar nuevamente Alba. Dificultades agora no ataque de Suba al Meaño. Raquel, balón a línea, non consigue domarlo aí Noa. Balón que lle queda a Carla. Carla que lle pide cabeza aí a súas compañeiras. Porque claro, ahora teñen esa oportunidade de volver a por a renda de máis 2 para Sarro de Vigo. Felipe Óscar falando no banco de Suba al Meaño. Míguez. Balón con Noa, Candela con potencia. Sigue facendo esas internadas aí entre os espacios 1 e 2, que son como un puñal Candela aí, Ahí ven de nuevo Daniela, parada de María Beis. Que ademais queixase Noa, pero é como o anterior lanzamento que errou. Frenase no momento do chut. Que ven agora xogado por parte de Paloma. E o gol de Claudia Vera. Frenase no momento do lanzamento, iso fai que Alba e Raquel poidan chegar aí a cerrar, poñense diante, fallo do lanzamento e María Beis que suma unha parada máis tamén. 22 iguales. Partido que ninguén dá o brazo a torcer. Noa dende o centro, ahora Daniela Míguez no lateral izquierdo. Aí a permuta para iniciar Noa. Buscándose un contra un. E o gol de Noa. Que ven aí esa salida, claro, punto débil, que a finta de brazo da
central, lateral, primeira liña da Sar Roda Vigo. Ese 20-23 que campea no marcador agora a piques de entrar no minuto 19. Paloma no lado dereito, Claudia Vera no centro. Iniciando Claudia con un contra un. Chegou aí a Xira boa de Noa. E como se nota que agora Noa, Candela, que levan, descansaron o tempo, pois Noa, por exemplo, dos 2 minutos, non? Sí, nada máis aí Noa recibindo, querendo xirar. Vai a haber golpe franco, non conseguiu xirar de todo aí, o lanzamento foi de costas de Noa. Venga a defensa de Noa novamente. Aí lle manda Raquel, que ven ese movimiento, que ven, ¿no? Y vaya asistencia buscaba, venga defensa de Sar Roda Vigo. Queda llevaron a Paloma. Vaya a ver gol de la colegiada, que hay falta previa y hay aviso de pasivo. Porque sí que fueran pasos por parte de Paloma, volvemos a decir ese doble apoyo. Ahí vemos primero pase, perdón. Ahí va Alba. Y golazo de Alba. Quinto gol de Alba. Con 0 erros, puede ser. 0 erros. É unha xogadora moi segura lanzando. E volvemos a decir que uno de seus puntos fortes é a variabilidade na localización dos lanzamentos. 23 iguais. Quedan 10 minutos. Aquí ninguén se rende. Candela, penetración. Non chegou María Beiso. Gol de Candela. Que ven Candela aí nesa finta punto forte. Polo centro da defensa. Para por ese gol número 24. Os dous adestradores falando cos seus axudantes, cos oficiais, cas tarxetas de tempo morto na man. Bueno, Manolón que ten esa porque en 5 minutos senón a perdería, ¿no? Porque non pediu ese segundo tempo morto. Efectivamente, vai Paloma, outra vez estrelando balón na cepa do pau. A Pañero, balón en movimento novamente Ainhoa. Pedíndolle Raquel que se vaya, cogiendo ese carreiro entre 1 e 2, el gol de Raquel Muñiz. O 10º gol de Raquel, no que vai de partido. Empate a 24. Que ben Raquel aí nesa saído punto forte. Últimos 9 minutos. Eu mirei o desfibrilador aí abaixo, antes. Está enchufado xa. Sí, sí. Balón a esquina, pedían que pisara a xogadora e a colexiada que non, aí vai Daniela Míguez, balón a esquina, non se atreve agora no lanzamento Silvia, pide balón Noa, va a encarar con potencia Noa, balón se vai fora de Noa. Ven ese intento por parte de Noa, no, lástima para os intereses da SAR que ese lanzamento non entrara. O sea, finto punto fuerte, aí xa estamos mirando que se empezan a notar o cansancio de xogadoras como Noa, de xogadoras como Candela, que en la que no anterior ataque parecía non estar moi cansada. Que ven aí ese movimento sin balón por parte de Raquel. Lanzamiento de Raquel, qué golazo de Raquel. 10º de Raquel Muñiz. 25-24. Manolón que vai a pedir o tempo morto para tratar de apuntalar novamente as súas xogadoras, porque agora está o equipo das Mugalmeaños xogando sin balón as mil maravillas, Sí, está dándolle un poquillo máis de movimiento aos ataques. Así que vamos a ver que apunta Manolón. Por última vez, que no nos vuelva a pintar a punto fuerte, Raquel, vale, orientad, no lo digo más, ahora ya decidís vosotras, vale, calma, quedan 8 minutos, es un gol, volvamos igual, jugamos las permutas, pivote, hunde y desaparece, vale, jugamos continuidades, hay que atreverse, está 8 veces está el partido, me llega situación, si me llega la bola y tengo que lanzar, hay que lanzar, vale, pero con decisión, no es momento para tener miedo en las penetraciones, vale, 8 minutos, estamos en partido, Pois 8 minutiños que lle quedan a este partido, no que aquí ninguén se vai a render, no que a intensidade está sendo máxima, e onde un exemplo dos que hai que empezar a guardar na videoteca, de como xogar a diferentes ritmos, con diferentes defensas,
y sobre todo sin perder de vista todo lo que está pasando. Sí, porque la verdad es que todas as xogadoras que ademais teñen miramos prácticamente o 70% das xogadoras que están na pista agora mesmo teñen experiencia en este tipo de partidos, experiencia con selección. É moi bonito ver como van crecendo, non? E mixta, vemos aí a mixta sobre Noa, non? Sí. Queriendo aislar a Noa para que tenga que xogar la Candela. Y ahora cambiando, no vaya a ser defensa sobre Candela. Pues mira, a defensa un poquillo máis tonal sobre el lado derecho para tratar de defenderlo. Daniela Míguez vaya a llegar a balón a esquina y el lanzamiento vaya a ser 7 metros. Y esa defensa de Claudia Vera. Esa defensa interior, ese toque no momento, no lanzamento. Que además Raquel ya está diciendo que sí, que son 7 metros. Vamos a ver aí o lanzamento de Noa, despois apunta unha cousiña desa defensa. No, agora sí cambiando. Y consiguiendo un nuevo gol Noa. Decía, non, que esa defensa un poquinho máis adiantada no lado dereito vai a facer que Daniela Míguez e Noa ou Candela teña moito máis espacio para crear. Entón está moi ben plantexada, como agora vemos aí esa mixta Raquel. Sabedores os dous adestradores do que se xogan, pero tamén vai a facer e a posibilitar isto. Uy, Paloma que se estrelou contra o Pau, entre Carla e o Pau, ven correndo esa roda Vigo. Pasos, ¿qué? Lo oyeron ya. Moi ben aí a defensa. Está Claudia Vera moi metida no encontro, Está metida así, y con ganas de máis. Paloma en un lado derecho, Claudia Vera no centro. Ahí está Paloma iniciando, buscando un apoyo. Llega Raquel, perseguida por Míguez. Balón a Alba, esquina, no se atreve en un lanzamiento. Paloma tratando de domar el balón, consiguió uno, sí. Vaya a sacar ahí a falta Noa. Ahí inteligente Paloma tamén querendo rascar esos 2 minutillos a Noa, que serían os segundos da xogadora de Redondela. E agora Raquel que vai a ir. Que ven ahora balón cara a Alba, Ollo. Vaya parada de Carla. Vaya paradón de Carla, o lanzamento de Alba. E ademais que ven aí Carla, non, tapando ese lanzamento que fixo antes o largo e subindo esa man para evitar que o lanzamento da xogadora supuxera o máis un para o Meaño. Golpe franco a prol do Sarro da Vigo dentro da esquina. 25 iguales. Iniciando Alejandra. Y le llenó a espacio. Acude Silvia. Daniela Míguez buscando cara al lado de fuera. Parada de María Deis. Ese balón que iba a coller aí a xogadora da Sara Alejandra, que xa estaba preparada nos 6 metros. Como se move Candela, que xa está en doble pivote pero non sale. Que ven aí Daniela. Balón a esquina y el gol que consigue Carlota Camino. Poniendo 25-26. As xogadoras pedindo ánimos ás súas bancadas. Ollo que entramos os últimos 4 minutos e medio de encontro. Vamos a chegar ahora aos 4 minutos e medio. E isto está todo por decidir, Esa va a ser un tirón de pelos ahí, Paloma. Esa defensa. El aviso de pasivo por parte de los colegiados. Raquel, balón a esquina, va Alba. Golazo de Alba Domínguez, sacudiendo rescate. Que ven Alba. Además, como é lógico, non, tamén cerrando. Avisou uno Manolón, non? Tapar o punto forte a Raquel. Moi ben aí as xogadoras da SAR cerrando, pero claro, habilita ese espacio a Alba que sigue con empate no tanteador. Míguez, balón para Candela, vaya a poñer potencia Candela, como sempre, aí vai Candela. Revira volta tras outra. El golpe franco que lle consigue forzar aí a defensora das Mubas Meaño, Claudia Vera. Oye, que Claudia está ao límite das revolucións, Balón a esquina Silvia. O toque de Alba que antes comentábamos, os 7 metros. Vai a ver. Que son 2 minutos. 2 minutos, efectivamente. Por ese toque. Leva Alba. Que leva 4 ou 5 accións cerrando cos brazos arriba. En o momento que hai un enganchón, iso vai a supor pois a exclusión que acabamos de ver. Ollo que son 2 minutos
E inferioridade para recuperar a xogadora no último minuto e medio de encontro, eh? E aparte de unha xogadora que agora mis niños estaba sendo non o revulsivo, pero sí o salvavidas. Noa conseguindo gol Noa novamente. Oitavo gol de Noa Portela. 26-27 no electrónico de Coirón. Vamos a ver aí as xogadoras da Sar no banquillo pedíndolle a súa bancada que anime. A bancada de Meaño animando sin que yo pidan as xogadoras. E vamos a ver aí a Claudia. Claudia buscando esa reviravuelta, bien defendida por Candela. Oye ahí, ¿no? Con ese balón. Sí. Ahí va y Raquel, balón a esquina, escapa, se lleva balón a Ainhoa, queda yo balón a Roda Vigo. Noa coa pelota, Candela en bote. Aí acude Carla na súa axuda. Balón en ataque por aquí por Redondelano. Oye, que vaya a aproveitar ahora Daniela Míguez, que mira aí moi ben a súa compañeira. E o gol de Silvia novamente. Oitavo gol de Silvia. Para poñer 2 arriba a Roda Vigo. Este máis 2, queda un minuto para que o Meaño recupera a xogadora. Le pide o derradeiro tempo morto Óscar, porque se lle está escapando por pouquiño o partido. E máis con esta exclusión. Vamos a escutar a Óscar. Estamos uno menos. Ven, atender, gana, vale. 2 abajo, vale. Hay que arriesgar, que entren este lado de aquí. Nos están dando el querer. Vale, puntas hacia allí, que la fijen y que entren hacia aquí, vale. En ataque, están encima de Raquel, vale, entendido. Albeta, aquí, perdón, Ainhoa, aquí, abierta, vale, aquí. Paloma, aquí, Paloma, no vayas al fuerte siempre, que te cierras, vale, atiende, ataca hacia el centro, que respondes por detrás, Claudia, vale, entendido. Aquí nadie queda, y si yo voy por aquí, nadie se queda, nadie viene. Ataca ahí, pues ataca. Va, vamos que se puede, tía, va. Vamos a ver ahora cómo consiguen o desenlace de este ataque que vaya a ser vital para o Asmú Almeaño. Sí, porque xa encarar ese último minuto, non? Que en un minuto cando van a recuperar a xogadora excluída non son capaces de meter agora este ataque. Ollo que o encontro se vai facer moi costa arriba, eh? Pois aí vai. Balón para Paloma. Y ahí de nuevo Paloma, Raquel acercándose, pidiendo ya a las compañeras que se movan. Fuerte, que ven, ahora Paloma. De Paloma, parada de Carla, vaya a quedar os rexeitos a Roda Vigo. O balón aí Alejandra e Noa poñendo calma. E agora pola contra, non? Que foi todo o partido quen puxo calma. O Taberna, os Arcos, Asmú Almeaño, e agora é a Sar Roda Vigo quen quere dormir o encontro, non? Candela con Noa. Quería anticiparse, non chegou Raquel. E o gol vai a ser de Daniela Míguez, que vai a poñer a puntilla o partido cando lle resta minuto e medio. Xa entra Alba, xogadora recuperada por parte dos Asmú Almeaño. Menos 3 para o equipo de Meaño. O Meaño que non pode facer un ataque longo. Oye, vaya ese golpe, sí. Ese golpe na faciana foi sin querer. Foi sin querer o momento de cerrar, pero sí que son 2 minutos. Ese golpe na cara. E ollo que vai a rematar o encontro a Sar con a xogadora menos, eh? A ver. Un pouquinho menos de minuto, 20 segundos. Raquel se apreta do balón para recibilo. E hai que buscar, teñen que buscar xa as xogadoras do Meaño como se poñan a... Que ven Paloma. E ollo que Carla está baixando a cancela, eh? Quinta parada de Carla. El lindo balón Raquel, balón cara a Alba, buscando aí o lanzamento de Alba, gol de Alba. E Óscar que lle di as xogadoras que suban arriba. E vamos a ver porque Daniela Míguez é unha auténtica experta cando a defensa está tan arriba. E aí a vemos,
Caindo en bote, pero Manolón, por si acaso, solicitando tiempo muerto para pedirle calma. E de feito dicía ela, non mo pares ahora, Ya estaba encarando a portería. Imos a escoitar a Manolo, adestrador do Sarro da Vigo. No arriesgo ningún pase, ¿vale? Las dos extremos, os vais a vuestro sitio y jugamos 3 para 3 aquí con un montón de espacio, ¿vale? ¡Ey! Podemos, te vas al extremo. Si veo, escuchar, hostia. Si veo que puedo hacer un punto de apoyo puntual, ¿vale? No hay ni por qué lanzar, ¿eh? Si me hacen la falta, no arriesgo el pase. Me quedo con la falta, ¿vale? Son 2 goles, ¿eh? ¿Vale? Pois moi ben apuntado agora, non, por parte de Manolón. Non quero arriscar ningún pase, asistiremos que vayan ao seu sitio. A partir de aí, se teño falta, me quedo ca falta. E vamos a ver, repito, Daniela Míguez é unha auténtica experta neste tipo de defensas, Ahí va Daniela pidiendo balón, Noah con espacio, parando, perfecto, ahí está Daniela asumiendo balón para Noah con calma, sin querer encarar máis que agora. E vai haber 7 metros nesa defensa interior de Raquel. E que defensa interior Raquel no momento que Noah cinta cara ao punto forte, ten que recuperar por dentro da área. E aí ese lanzamento agora de 7 metros. Parada de María Davis. Ese golpe na man de Noah que xa vai a supoñer o remate do encontro. Casi. Quedan apenas 3 segundos para rematar o encontro. Aí vamos a ver como vai sonar a chicharra. Aí está, xúbilo no equipo do Sarro da Vigo. Victoria traballadísima do equipo de Manolo ante un moi rochoso Taberna os Arcos Asmú Valmeaño, que non dou o brazo a torcer en ningún momento. Non, de feito, tamén que capacidade de sobrepoñerse, porque o inicio da segunda metade con esa 6-0 o Meaño foi quen de porse por riba hasta 3 goles, se non recordo mal. Tamén esa capacidade, esa calma das xogadoras da Sarro da Vigo para repoñerse, sobre todo para conseguir unha nova remontada que lles fixo agora, pois gañar o encontro tamén gracias as paradas de Carla, non? Aí. Efectivamente, 5 paradiñas de Carla que saliu pa pouquiño tempo, creo que foron 20 minutos máis ou menos. 5 paradas, tamén estuvo aí María Beis cos súas 15 paradas tratando de manter o seu equipo. Pois co 27-29 chegamos ao final deste partido que foi vibrante, intenso, precioso. Dous estilos diferentes mentras seguimos mirando aí repeticións deste auténtico partidazo. Aí o rondo do equipo do Sarro da Vigo, as verbas do adestrador de Manolo cara as súas rapazas que o van a celebrar mañán. Vanse a enfrontar ao Mecario Atlético Guardés na final aquí no Coirón Area de Dena. Recordamos os horarios, ese 4:30 disfrutaremos do terceiro e cuarto posto desta Final Four que disputarán Taberna os Arcos Asmú Valmeaño e o equipo de Carballal, o Ferretería Morales Carballal, e a final que se xogará a 6:30 enfrontará Mecalia Atlético Guardés e o Sarro da Vigo, no que visto entre os dous equipos vai a ser partido moi dinámico e onde probablemente as dúas porterías poidan ter moito que dicir en quen se vai a levar ese título de Final Four. E vemos as caras, a parte triste, non? A parte que, como sempre dicimos, a quen lle tocou aprender neste caso que foi o equipo de Asmú Valmeaño. E aí as rapazas da SAR disfrutando ca súa parroquia. Repeticións aí disfrutando como así, como non, do pase a final
Rapazas que ben merecido teñen as nenas de Redondela. Seguimos mirando aí repeticións mentras lle damos tempo a Charlie para que poida secuestrar, no bo sentido da palabra, as protagonistas de hoxe, que sabemos que xa estén secuestradas. Aí a dúas xogadores do Sarro da Vigo, aí ao francotirador, o rifle do Sarro da Vigo, a Noa, hoxe autora de 9, e a que tengo ao lado tamén Charlie, xa yo podes dicir, entre as dúas, 9 unha e 6 outra, pois boa parte de culpa teñen do que pasou hoxe. Pasámoste a ti, Charlie. Pois, como ben dices, Alberto, a mitad de 2 goles da SAR están aquí, 9 e 6 goles no encontro. Bueno, rapazas, mañán partido contra o Guardés, final desta Final Four cadete feminina. Bueno, explicadme un pouquiño agora como estades, cuáles son as sensacións? Non sei, penso que ben, ao final era o que viñamos aquí a gañar, e creo que despois deste partido creo que o temos máis claro aínda. Noa, tú despois dese par de golpes aí na boca, non, que estabas medio, que tal? Ben, ao final estou ben, foi máis susto que golpe, pero moi ben, super contenta, super orgullosa do equipo, eu creo que o dimos todo e ao final o resultado, pois, vais a favor do que foi mellor no encontro, fomos nós. Pois, a verdade, estábamos falando antes na retransmisión que tivestes un momento ao principio da segunda parte no que o Meaño remontou, que aí foi un pouquiño máis complicado. Como mantuvestes a calma, non, durante ese momento de partido para despois volver a remontar e agora pois levarvos o partido? Como se sinte agora todo ese traballo, non, feito durante o ano, que agora ten eses froitos? Eu penso que merecíamos gañar este partido despois de toda a temporada, loitando cada partido. Nada, sempre animando as nosas compañeiras, porque sí que hai veces que hai algunhas que baixa un pouco a cabeza e iso é o que non se pode facer. Que esperamos para o día de mañana? Agora, bueno, a celebrarlo un pouco, que ten que ser, despois a descansar, partido contra o Guardés. Que esperamos mañana? Pois esperamos dalo todo como hoxe, pois eu creo que se o facemos, o damos todo, pois imos gañar o partido. O teñen claro, así que creo que non fai falta preguntar nada máis. Mañán esa final a 6:30 aquí entre o Guardés e a SAR. Primeiro ese terceiro e cuarto posto entre o Carballal e o Meaño. Noraboa, rapazas, e nos despedímonos.